Bueno, hola, bo día, eu son Xaquín Pastoriza, coordinador de Ecologistas en Acción Rías Baixas, e estamos con Rafael Lores, da plataforma Saúde Santa Marta, de Bayona, e con Ángel García, da Asociación de Veciños de San Miguel de Oia. Bueno, presentamos un informe de Materias Negras 2026, bueno, máis, un informe que se presenta a nivel estatal, agora mesmo, por exemplo, en Madrid, otorgando dúas bandeiras negras a cada provincia do Estado. A Galicia correspondelle 6 bandeiras negras, dúas por cada provincia con tramo de costa. Bueno, fixemos un análise de máis de 8.000 km de costa no Estado español, e no caso galego identificamos problemas recorrentes que se ven dando todos os anos, como a contaminación mariña por depuración deficiente ou por vertidos de residuos mineiros, por a destrucción de zonas de alto valor natural, de construcción de urbanizacións, a ocupación do espazo público marítimo e a perda de biodiversidade. Bueno, este ano, como novidade, incluímos un apartado en positivo, é dicir, apostamos pola restauración ecolóxica, pola recuperación dos espazos litorais degradados. Pensamos que é importante poñer acento nesta serie de medidas. En 2024 aprobouse un regulamento de restauración de zonas ecolóxicas a nivel estatal que compre poñer en funcionamento en moitos dos casos que imos a mencionar. Bueno, entrando xa no análise das bandeiras en Galiza, concedeuse na provincia de Pontevedra unha bandeira por contaminación, polo grave impacto ambiental na ampliación do Porto Deportivo de Bayona, que logo nos comentará máis polo miúdo Rafael, por mala xestión urbanística, as agresións urbanísticas que ven sufrindo o litoral de Cabo Estai, no concello de Vigo, na parroquia de San Miguel de Oia, que logo nos comentará máis polo miúdo Ángel. Na provincia da Coruña, unha bandeira por contaminación a mina de Monte Neme, que é un espazo que, bueno, no que se produciu unha novedade moi desagradable este ano, en 2026, pola rotura dunha balsa de residuos mineiros, do grupo mineiro Monte Neme, que provocou a saída dun gran volume de augas contaminadas, de dos mineiros, que contaminaron regos e ríos incluídos dentro da zona de especial protección Costa da Morte, espazo integrado na rede Natura. Entón, exiximos a Xunta evitar que se repita un desastre deste tipo. Xa en 2014 houve outra rotura dunhas balsas de Monte Neme e ponemos o centro na necesidade dunha restauración ecolóxica desta zona degradada. Logo, tamén na provincia de Coruña concedemos unha bandeira negra ao Concello de Ferrol por os vertidos contaminantes na ría, pola mala xestión dos residuos da rede de saneamento en Cabo Crioriño e, bueno, cada vez que ocurren episodios de fortes choivas, neste inverno foi un exemplo, pois aparecen residuos sólidos que chegan ao mar, hai degradación dos sistemas mariños e peche de bancos marisqueiros. En canto á provincia de Lugo, no seu litoral da Mariña Lucense, unha vez máis demos unha bandeira negra por degradación ambiental a Illa Pancha pola contaminación, pola privatización dun espazo público, dun espazo protegido para uso privado, como caso de construcción dun hotel, e opacidade da Xunta a hora de informar sobre esta cuestión. E, en canto tamén a provincia de Lugo, a degradación da parede das catedrais. Debido á presión urbanística, que é un tema tamén recurrente nestas bandeiras negras que non son Galiza no todo o Estado, o aumento da presión provocada polo turismo, que acaba provocando a degradación de espacios naturais que compre conservar. Entón, vemos que non hai un plan de protección, no caso da parede das catedrais en Lugo, están chegando moreas de turistas, e existen fondos destinados a esta protección, pero non se aplica. É dicir, o plan de conservación do monumento natural, que está aprobado en unha década, non se está a cumprir. E, entrando xa na provincia de Pontevedra, antes de entrar a falar xa das bandeiras negras que lle corresponde, facer unha mención especial á factoría de Ence, que este ano non recibe a bandeira negra, outros anos se recibiu, pero este ano simplemente a mencionamos no informe, por, bueno, obviamente, as malas prácticas ambientais de Ence son ben coñecidas por todos e todas, e por a súa contaminación da ría, a degradación do espacio litoral, de Lobizán, e, neste caso, reseñar a boa nova de que, ante a denuncia presentada pola Asociación pola Defensa da Ría de Pontevedra, para que o Goberno español adapte
a Lei de Costas e as normas comunitarias, pois unha intervención da Comisión Europea dando razón á Plataforma de Defensa da Ría, establecendo que a concesión de ENCE nunha zona que pode ser inundable non pode estenderse máis aló dos 75 anos. O cal ENCE teria que abandonar o quizás no ano 2033, no canto 2073, como se pensaba no principio. Bueno, esta resolución da Comisión Europea abre a porta ao peche definitivo de ENCE. E agora pasamos a presentar bandeiras negras da provincia de Pontevedra e primeiro imos ir coa bandeira negra correspondente ao porto de Baiona e aquí contamos con Rafael Lores que nos vai falar da súa actividade na plataforma Salvemos Santa Marta dos riscos e ameazas da promoción deste racheo e a loita veciñal para tentar evitar unha vez máis que a ría de Baiona, que este espacio natural, sexa degradado ambientalmente.